Você debería estar na casa. Pois, calisquera día, douche un bebedizo de namorar e vólvote toliña, como me chamo Saturio co fago. Iso sería unha traiduría. Así Deus me salve, como que che reviro o sentido cun bebedizo. Con non tomar xaropes desta botica? Tamén podo darche polvos seguidores ou píldoras de malicia, que che son máis ardentes. Vaites, vaites con don Saturio, el quere chegar pola tarde. Entón vostede non atopa maneira de namorar polas boas. <laughs> Os peixes e as mulleres cóllense con artimañas. E como eu xa vou indo algo vello. Un vello raposo, con moita experiencia, pero a mí non me colle, non. Si vostede fose un boticario legal e honrado, bueno, xa veríamos. Pois, queréndome polas boas, non che fago a traiduría. Ti escolle. Tanto como querer, aínda non o dixen eu. Pero quen sabe? Despreciei moitos mozos, a iso sí, porque os amoríos gastan o corazón e chuchan o siso. E a min gustaríame un home. Un home feito dereito e coa cabeza ben asisada. Para casar non me levaría ningún puritate. Entón eu son o tal. Eu aínda non dixen tanto. Pero hai uns peores. Vostede é un home de moito mérito. Con moita calva, esa é a verdade. Non fagas caso, muller. Todo isto é testa. Ai, pai, mira, pai. Tenche razón. Eu non reparara ben. Cando che tiña moito pelo, non che tiña tanta cabeza. Pois entón, cómpre que o meditemos, porque para casar, casar, gustaríame un home de cabeza. De cabeza e de corazón. Eu teño un corazón que non me cabe no peito. Este don Saturio estáme encaiolando, e se non me defendo? Se non te defendes, que? Se non te defendes, métote nesta casa para mandares en min e conto acabado. Ai, sí. E as súas irmáns que as diría? As miñas irmáns son catro santiñas. Sí, sí. Pero son catro, eh? Pero serían como catro nais. Ou como catro sogras. Espera, espera un bocadiño. Espera un bocadiño. A ver se nos arreglamos hoxe, eh? Non podo. Que me hora de darlle o xarope a meu pai. Voume, voume. Espera un bocadiño. Non podo. Saturio. Xa mira que lle retirei o don. E iso algo proba. Falaremos outro día. Ei, cando? Cando veña por máis xarope pa meu pai. Ai, que tarde. Canto máis tarde, máis ilusión. Abur, Saturio. Ai, abur, Leliña. Ai. Ai. Van facer un traxe estos. E logo cando vos casades? O domingo que vén botamos as primeiras municións. A que fe? Que dá xeño vervos tan namorados. Non é vergonza quererse por ben e para casar. Traballo me deu topar con este contrabando. Manciñas quedas, sí. Non te poñas tan brava, muller, que algo hai que dar por adiantado. A facenda tenela con seu carabiñeiro. Non o negues, Leliña, eh? Valente cousa. Non digas iso, prenda. Un home das miñas feituras, con este traxe tan bonito, e con esta cazola na cabeza, non é unha cousa calisquera. Esta sempre che foi moi despreciativa. Pois o que mozos nunca lle faltaron. O sí, nunca lle din a ningún. Iso cumpría sabelo. Lela, fixo tolear a moitos, pero en amoríos formales nunca se veu. A bofé que non. El sempre tivo a cabeza no seu sitio. Sí, claro. E nunca deu que decir a xente. Non está ben que o diga unha, pero endexamais me faltaron mozos en quen escoller. E para que sepades, puiden casar cun home acomodado, Principal e con carreira. Xa sei quen é. Non sabes, non. Eu sí que sei. E vas eu? Non vos matedes en adiviñar. A min paréceme que é un home algo vello e que ten catro irmás solteironas. O mesmo, o mesmo, o mesmo. Quen? Don Xatulio? Ah, meu prove. Atreveríase el a falarme de casamento e iba yo a consentir. Un vello que xa non rexe coas pernas. Valente conveniencia me dábalo. Non, é outro máis novo, e de por parte bo mozo, pero non entrou polos ollos e velaí. Ben, amiguiñas, a conversa é moi divertida, pero a carabina me chama. Ímonos logo. Sí. E deixemos que as boas pezas se rexubaren de nós. Ten un encerrón. De ti sempre dixemos o que merecías. E do teu carabineiro non se diga. Bueno, xa saben, Farruco Rodríguez pa servirlas. Deica outra, queridiñas. Iré pola sombra e deica outra. Abura, abura. No, home. Abura, abura, abura. Que ganas de casar teñen algunhas. Onde foi poñer os ollos esa Tolín? Mais lle vale ela quedar solteira. A Lela xa lle pasou o sol pola porta e o carabineiro salvoua. Por que tiña que ser, porque os homes de por aquí non che fican en cara sobada. Téñenche mellor para dar. O conto é que se casa e que se libra de quedar como as irmáns de don Saturio. Por certo, quen sería ese home de carreira que quixo casar con ela? Sería don Saturio? Non, muller, non. Esa é unha mentira para engaiolar o carabineiro. Non sei que vos diga. Lela iba moito pola botica e o don Saturio quedábase debruzado no mostrador a comela cos ollos. Eu vino moitas veces de palique, tolerías de vello e precaución de moza pasada. Quen sabe? Esa prove é un agoiro. Sempre que a vexo, morre algún veciño. Mas tes razón. A víspora de morrer o meu sogro, pasou por diante da nosa casa. Se a xente... No. Ai, sí. Esa prove non es como o demás prove. Non pide, colle o que lle dá e vaise. E ten cara de poucos amigos. Iso sí. Ei, mullerciña! Que me chama? Somos nós. Veña cá e perdóenos. Dis que vostede adiviña quen vai a morrer. Todos que estamos vivos estamos condenados á morte. Tendes algo máis que preguntarme? Que non lle pareza mal, é que cando vostede parece por aquí, sempre morre algún veciño. Se a xente dá en decir que vostede é un agoiro, poden apedrarla. E que lle vamos a facer? Os pobres andamos polo mundo expostos a todo. Ai, que medo, que medo, que medo, que medo. Te axude. A ver que amba vos. Anda me fai un esforzo e logo quedas en paz. Non sexa mogollón pa morrer. Un esforciño e xa está. Deixa saír o que tes na gorxa. Non teñas medo. A luciña da alma non queima. Xa verás como é fría. E despois do pasamento xa non sintes nin padeces. Abra a boca, anda que xa vai saír. Arregala os ollos. Así, así, así. Ai, que luciña, ai, que luciña. Non me deixe lado, que yo saquei a un castrón, que yo saquei a un castrón, que yo saquei a un castrón que andaba no meu tellado. Este pandeiro que toco ten o pelexo gastado, de tanto dalle que dalle, de. tocar con xeito non te mormorar. Que as súas mans tocasen a miña carne. Non, aínda teño que ser a viúda dun vello. E así un ano, cos ollos no chan, vestida de dolorosa, enloitada como os corvos do monte. Como os corvos. Ai, que me dera lucir os meus panos bonitos. Entrar nas romerías, vestido de maio e cuberta de flores. E mostrar as miñas galas e ser solteira outra vez. Ai, que me dera falar co mozo que levo no corazón. Miralo tan siquera. Paniño, cativo que tes catro puntas pa moboarme. Paniño blanco, que aínda non foches ao río. Paniño que durme sempre na lentura do meu seo. Dille ao meu amor que teño soedades. Dille que non cante, que non baile, porque eu estou de luto. Ti ves coxeando. A bo fe, que non pareces un xante debaixo da cama. Hoxe, o enterrador non abondaba con que me roubara os borceguís que eran noviños do trinque, senón que ese fillo de mala besta meteume unha caixa do defunto no nicho. Esmagándome, sabedes? Deixou caer a caixa enriba de min, eu nunca vin home de tan mala bestia a ese. E partiume o oso da perna dereita. Pobre Foquiña, pobre Foquiña. E quen era o difunto? Porque supoño que será da túa familia. É Pipí Nerón, que non pode vivir sin el e hai que facer compaña. Pimpinela. Pimpinela. Sabedes que casou con aquel rapaz que a rondaba, un lacazán. E agora folgan e fan pescozo gordo á miña conta e cos meus bens. Parece que xa venderon o pinal da Bouza e o lameiro do Carnaval. Larcháns, estragadores, dígovos que hoxe estou pa facerche a todas cos dentes. Quen te contou eses contos? Foi o defunto que che meteron no nicho? A miña sogra. E bajou na sogra e partiulle unha perna. A pobre di que morreu de aire de finesía, pero eu creo que morreu de estate, porque bota un cheiro. Pois van ter cheiro pro un ano. E cheiro de sogra. Non te rías, Ramonciño, non te rías porque vas a chorar e non de risa. Bueno. En canto vos conte o que sei, máis as novedades que me trouxo, veredes como vades estar. Conta, conta, Foquiño, que estamos esperando. Aí vai, Ramonciño. A ti o primeiro. Ai. Resulta que a xustiza topou no peto da túa chaqueta un escrito no que lle deixabas a Micaela unha das mellores leiras. E como xa lle habías deixado outras, ela di que vivía en pecado mortal contigo. Eso non é certo. A miña sogra nunca mentiu de nada que dixera. Iso sí que non. É que ti trocabas bicos por leiras, sábeno hasta as pedras. O certo é que a Micaela vivía co portugués. Pero ti, como sempre, fuches un papaleizón e un panarra, Así che pasou. Abóndame.